Flow Dotos. Aquí presente. Yo, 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 haciendo ruido para gente. Fala una feminista, sí. Aquí están las que gritan. Bueno, no somos Flow Dotoxo, somos un grupo de mujeres cantoras. Estamos ahora mismo en PSK, en Pesqueiras, en Salvaterra. Y esto podría ser cualquier día después de un ensayo. Juntas sumamos más, juntas sumamos más, a rúa túa, juntas sumamos más. Más que nada somos un grupo de tías que somos colegas, feministas, gústanos pois andar por aí de festa e tamén cambiar aí o panorama da música actual. Estamos gritando á sociedade que queremos que cambie. Viñamos de Madrid dun concerto de Tremenda Jauría. Nos lo pasamos tan ben e os queremos tanto que decidimos pois que nos apetecía moitísimo facer algo parecido. Acabar co patriarcado, todas xuntas e aliadas, sororidade, compañeiras, sentirnos empoderadas. Se fala unha feminista, se aquí están as que gritan. E de repente apareceu Silvia e flipamos. Flipamos porque teñamos unha rapeira no grupo e non o sabíamos. Nunca escutei rap na miña vida. Era un mundo totalmente alleo para nós, porque non, bueno, non tiñamos nin tiñamos nada de formación, sí, nin nada. Entón, pois, claro, vai todo como moito máis lento, porque tens que empezar de cero a cero. E as voces están grabadas cun ordenador, que realmente non é nin ordenador, é unha tablet, con teclado. E un micro do Colacao, pero... Véñame, ya acaba con isto. Te gusta calentar a los hombres, me dixo un día. Unha muller podre, unha pena nena, maldita sea. A túa fea educación de fucking rica non me ningunea. Che pica, a ellos más chicas. Bueno, al principio nos íbamos a llamar Pide Chaso Corpo. En honor a gran... Ana Quiro. O ser do rural, estar en contacto co mundo da tradición e tal. Pois están aí as Abelas Ainas, as Acha na Horta tamén, e tamén referentes son as que están nas cociñas, o claro. Sea, tamén... Concha de Luneda é unha referente. Claro, esas sí que son as nosas divas por excelencia. Nos cantamos para nós e para elas. En común e cara adiante, sempre feibe xuntas e diversas. A nosa raiva está latente, mantente atento, meu. Vai frejar o bater que tamén é teu. E logo, bueno, estamos intentando xa a largo plazo pois facer un CD, montar camisetas, pegatinas e así. Un merchan todo aí. Sí. A xente nos está escoitando e a verdade é que estamos moi contentas. Tamén houve algunha resposta negativa, pero... Tamén. Sí, pero... É unha luita constante, está guai. Que es la vida. Sí. Fala unha feminista, sí, aquí están as que gritan, sí. Fala unhas feministas, sí, aquí están as que gritan, sí. Fala unhas feministas, sí, aquí están as que gritan, sí. Fala unhas feministas, sí, aquí están as que gritan.